A ver, gustache un ranking sobre que o máis solicitado ou o premio máis querido nunha tómbola? Home, perrito piloto, seguro. Ti crees que o perrito piloto? Non sei se existe ainda, perrito piloto. Aurora, ti que crees que será? Perrito piloto. Perrito piloto. Unha muñeca chochona? A muñeca chochona. Perrito Nicolás. O xamón, cuidado, Unhas potas, un microondas. Era outro clásico. Dan uns premios Hai buenísimos. tómbolas que tiñan coches, Sí, sí, sí. Imos yo preguntar a quen sabe de verdade. Boas tardes, Miro Fernández, que é o encargado da tómbola El Cubo, un clásico nas festas do San Froilán. Boas tardes, Miro. Hola, boas tardes. Sácanos de dúbidas, cal é o, digamos, o premio máis querido? Home, un dos premios máis queridos, o Satisfyer. Toma. Esta non habíamos vir, Duras declaracións, No. Vale. Xunto cos patinetes eléctricos, as consolas, hai unha serie de premios que bueno, este vai por o que é a tecnología, que tamén está funcionando moi ben. Bueno, Satisfyer é tecnoloxía, non? Home, se mete un patinete eléctrico todo xunto. Claro, o Satisfyer é de hai 2 anos. Tecnología punta. Claro, non sei se preguntar isto, Miro, porque vos realmente eu admiro moitísimo a xente que traballa nas tómbolas, son uns presentadores enormes, son grandísimos, están moitas horas aí animando o persoal e sempre te derrimas para todo. Co Satisfyer, podémoslo preguntar, son as 6 menos 10 da tarde. No, simplemente Vale. procuramos ser un pouquiño discretos, anunciámoslo sin máis, e logo facemos a coletiña un pouco de humor a persona que lle toque, non? Vale. Claro, pero aí, vos na tómbola aí, a veces parece que improvisades, pero no, levades todo preparado, non? Está guionizado. No, improvisas tamén. Sí. O mellor premio que me diron Improvisación. Vale. Pero que vai dicir Aurora, o mellor premio que che que viron a me ti? diron a min foron os pais de Miro, unha torre de potas impresionante. Toma, eso era caro, Estouche falando do ano 63, Miro. Tocouche. Tocoume. Potas, Pero unha... tuve tan mala pata que me caeron ya bolleinas todas. E despois, pobriño, eso foi na festa do Carballiño. E despois chegaba ao San Froilán e xevo, as potas abollaron, e dixo, trae as potas, que as cambiamos por outras. E me cambiou as potas. Acórdate, Miros, que sempre eu tenho un cariño a teus pais. O pai de Miro. Sí, Sempre. sí. Pierda. Fomos uns feirantes, compañeiros, como irmáns, que nos queremos e Ahí está. nos respetamos. Somos familia. Toda a vida logo na tómbola, non? A Sí, túa sí, familia, sí. Miro. Sí, É moi sí. pequeniño, el criouse na tómbola. Eu creíme na tómbola e seguín ca tómbola, claro. De feito, tocoulle os pais na tómbola. Sí. Seguramente. Eu toquei no San Froilán, Oi, e cambiou moito isto das tómbolas, das... Bueno, de hai anos, o sea, seguindo a xente. Sí, claro que sí. O curioso é que mesmo a xente, as novas generacións siguen funcionando. Home, cambiou. Se antes había perrito piloto. Os nenos pequenos gostalle vir a probar a sorte. Claro que sí. E eu creo que os maiores tamén, sobre todo porque chamanos a nostalgia, non? E a sentirnos nenos outra vez. Correcto. Pero cambiar se debe cambiar, porque ti decías perrito piloto, agora o Satisfyer, en algo cambiou. No, e agora os nenos o que van é aos disparos, os globos, a pinchar, sí. Pero bueno, na tómbola tamén xo. Miro, pois moitísimas grazas por falar con nós, que teñades un San Froilán maravilloso e a ver se nos vemos ali. Por moitas grazas a vos. Unha aperta. Unha aperta. Un besiño, Miro. Un besiño, Aurora. Chao, Hai que chao. conocedes vos todos, non? Toda a vida aí, Queríamonos xuntos. Cando era o San Froilán onde está a estación de autobuses agora, puñían a tómbola, puñían as churrerías, puñían as barracas, e ao final puñían meus pais o pulpo. O sea que eu de pequeniña xa andaba por entre esta xente. Claro que sí. Claro, sí. Pois moitísimas grazas, Terio, moitísimas grazas, Aurora, moitísimas grazas, Eris. Vémonos no San Froilán, que me parece unha boa cita para toparnos ali. Aurora se vai estar. Quedades convidados. E non digas que nunca fuches, que non cho perdono. Bueno, vou este ano. Vale, veña. Estou invitado. Terio. Solucionámoslo este ano. Vai, hai que chamar. Non te preocupes, eu pago, eu non son como el. Que pasa? Terio, que pasa o día 13? Non ir todos nise mogollón. Eu chega a xente hasta me doi o corazón porque non podo nin falar con O fin de eles. semana, non, ir un martes pola mañá, claro que sí. Ai, Tienes martes un pola toca- mañá, pola mañá, Tienes máis. un toca pelotas, E máis, porque xa vas podía xusto cando non hai onde sentar. Podíamos ir un martes, o que pasa é que... Podía facelo o telexornal desde ali. Claro, Voulle dar aos meus xefes esa idea. dalle a idea. Sí. Aurora, nos iremos un mércores, porque... Eu cedo unha mesiña para que esteas cómodo. Perfecto. E se chove que non te molles. Polvo, telexornal deportes e máis polvo. Vale. Pois estaría ben a idea. Sí, sí.